Cempliés consegue ateigar a azotea do Concello de Boiro co seu espectáculo polo Día da Danza. 65 alumnas deleitaron os asistentes con dúas actuacións de ballet nas que mesturaron pezas clásicas con algunhas máis modernas. Cheo absoluto na cuberta do Concello de Boiro para asistir ao espectáculo de Cempliés. Co callo do Día da Danza, a Escola de Baile organizou o domingo na Casa Consistorial unha exhibición a cargo das súas alumnas de ballet. Un total de 65 rapazas de ata 21 anos deleitaron os espectadores cos seus mellores movementos sobre a pista de baile. A conmemorar o Día da Danza, que é o 29 de abril, imos a facer unha pequena actuación dende a Escola Cempliés para festexar esta data que para nós é moi importante e creo que para a xente en xeral e en Boiro en particular, que temos moita afición por esta actividade. Van a participar ao redor de unhas 65 nenas e vamos a interpretar unhas 10 pezas. Vamos facer un pouco de todo, dende pezas clásicas como a variación de Kitri do Quixote ou a variación de Esmeralda, e unhas un pouquiño máis líricas como Cantando baixo a choiva, The Wicked, e algunha máis que eu creo que pode sorprender. Unha mistura de bailes modernos e clásicos que captou a atención das deceas de asistentes que ateigaron as cubertas do Concello de Boiro. Sí, a verdade é que en Boiro temos moita afición pola danza, nos levamos xa 18 anos na escola, e parece que a xente lles gusta, e iso motívanos a seguir e a intentar facelo o mellor posible cada ano.